María Mera non nos acompaña, Casiano, esta noite, xa sabes, non? Está con Sí, Lila. está a piques de traer un novo galego ao mundo. Aí andamos. Pero, ela non... María non quere deixar de estar no lugar. Normal, é normal. Entón, enviounos. Pero enviounos este vídeo que íbamos poñer agora. Moi boas noites, luareiros e luareiras. Como vedes, pois non estou esta noite con vos. Quédame unha semana e 2 días para sair de conta. Sabedes que Lila pode vir en calquera momento, así que hai que recibila descansada como se merece. Por iso esta noite non estou aí con vos, aproveitando para descansar estes últimos días que me quedan. Quedades, por suposto, moi boa compaña, con Patri, que é maravillosa, e con Galloso. Eu quero aproveitar para darvos as gracias a todo o equipo de Luar. Non vou nomear a ninguén porque seguro que me esquezo de alguén. Grazas por deixarme compartir este embarazo con todos vós, por tratarme con tanto cariño, con tanto agarimbo, cada venres que vou aí, toda a xente que ven a tocar a barriga, que me pregunta por Lila, como estou. De verdade, moitísimas grazas. Tamén aos espectadores e espectadoras que participaron durante todo este tempo chamando por teléfono para colaborar, que si o nome, que si como é a barriga, que si é neno, que si é nena. Grazas por estar aí, porque sen vos pois tampouco sería isto tan emocionante, así que gracias a todos por todo o vosso cariño, de verdade. E por suposto non podo marchar sin despedirme dos meus recanteiros e das miñas recanteiras e tamén do xurado dos recantos. Grazas a todos, porque sempre tedes un sorriso para min, sempre tedes unhas palabras bonitas e de verdade iso é de agradecer. E por suposto tamén quero acordarme de todos os familiares dos recanteiros, porque para min é a parte máis bonita do programa. Cando baixo aí a falar cos familiares, tocalos, como tremen, como se emocionan, como se enchen os ollos de bágoas. De verdade, para min é un regalo estar aí ao vosso lado, así que botareivos moitísimo de menos. Disfrutade moito esta noite e as noites todas que quedan de recantos. Pero vamos, non é unha despedida triste, que seguro que volvo pronto, que xa sabedes que eu son moi activa e seguro que estou pronto con vos. Gracias de corazón e, por último, e non menos importante, gracias Galloso por facer que traballar ao teu lado sexa tan doado. Así que, de verdade, grazas. Voume contentísima porque voume por unha razón pois moi especial. E sobre todo que marcho tamén contenta porque durante todo este tempo que estiven foi moi cómoda estar con vos e como estar en familia, así que máis se pode pedir. Un bico enorme, disfrutade, estamos en contacto, xa Galloso vos vai contando todas as novedades. Patri, disfruta moito, un bico grandísimo. Chao. Fala máis que a min. Ai, que bonito. Fala máis que a min, xa. Pero moi bonito. A María, un beixo enorme, coídate moitísimo, vai sair todo genial. Eu vou che guardar aquí o sitio con todo o meu cariño, esperando a que volvas, claro que sí, ya que nos presentes a esa cativiña. Non teño ningunha sensación de que se marcha. O sea, no, todo o contrario. Que va. Sei que volverá e Home, vai claro. nos traer a Lila, ademais van a Por presentar suposto, aquí. a presentárnoslas. E logo a seguir presentando regatos, o sea que... Por suposto, isto é Vais vos caquear xa, non? paréntesis hasta que la volvo outra vez. Un bico, Beixo María. enorme. A Lila e unha cousa, e o pai, porque E o claro, pai tamén. aquí tanta María, tanta Lila, tanta Home, Lila, unha tanta... culpa de María, ¡Home! unha culpa. A ver, hai que mandarlle un aplauso ao pai, non? Claro, este aplauso vai para o pai, por suposto que sí. Bueno, veña, vamos alá.